Ben, pois moi bo día. Imos dar comezo a esta sesión plenaria extraordinaria co primeiro punto da orde do día, que é a toma de coñecemento do pase a situación de non adscritos a 3 concelleiras e un concelleiro da Corporación Municipal, segundo o informe, o expediente que consta na documentación do Pleno. Unha vez feita esta toma de coñecemento, pasamos ao punto segundo da orde do día, tendo en conta xustamente este primeiro punto desa toma de coñecemento, procede para garantir os dereitos de todas as persoas concelleiras e a súa representatividade, pasar a modificar a composición das comisións de informe, estudo e proposta permanentes especiais, de tal maneira que a Comisión de Presidencia, Réxime Interior, Modernización da Administración Especial de Contas, a Comisión de Urbanismo, Infraestructuras, Vivenda, Medio Ambiente, Medio Rural e Servizo e a Comisión de Área Social, Cultura, Participación, Igualdade e Transparencia estaría composta por un máximo de 3 concelleiros ou concelleiras de cada grupo municipal e polas 4 persoas concelleiras non adscritas, e a Comisión Especial de Suxestións e Reclamacións estaría composta por un máximo de 2 concelleiros ou concelleiras de cada grupo municipal e polas 4 persoas concelleiras non adscritas, sempre en todas estas comisións cun voto ponderado segundo a representatividade que cada grupo ou concelleiro ou concelleira non adscrita ten no pleno da corporación. Así que, se les parece, pasamos á votación deste punto. Cando queira, señor secretario. Se quere intervir, pois, naquela, abrimos unha quenda entonces de intervención. Cando queira, señor Muiños. Bo día a todas e todos, alcaldesa, compañeiros e compañeiros de corporación. Creo que é difícil de justificar ante a cidadanía o que hoxe está ocorrendo aquí, moi difícil. Seguramente a clave este ano nas declaracións que o secretario provincial do Partido Socialista fixo hai uns meses dicindo que lle importaba un huevo quedarse sen grupo municipal en Santiago. Agarraremos a ver o que dictamina a xustiza. Pero semella que o camiño se empezou a surtir efecto, lamentablemente. E despois de borrar os nosos nomes do Grupo Municipal Socialista, o que servimos durante moitos anos con absoluta lealdade, como primeiro punto do orde do día, agora comeza a carreira para relegarnos ao ostracismo político, para limitar o noso mandato representativo, o que ostentamos as 4 persoas que pasamos a ser non adscritas. Porque, efectivamente, modificamos agora a composición de 4 comisións para que nós poidamos participar nelas, mentras se nos excluirá doutros 25 órganos de participación política. Adaptamos 4, pero seremos excluídos de outros 25. E isto faixenos a 4 persoas, é dicir, máis concelleiros que o Grupo Municipal do PSDG resultante e que o Grupo Municipal de Compostela Aberta. En que lugar quedan despois destas decisións as regras da democracia representativa? Non supón un fraude de que as decisións que alteran a representación deste Concello as tomen os órganos dun partido en lugar dos representantes das nosas veciñas e veciños? Ao final, para que quede claro, que representamos aquí as 25 persoas que conformamos a Corporación Municipal? Unhas siglas ou tamén, e sobre todo, as nosas veciñas e veciños? E que pesa máis? A xugar polo resultado deste proceso, semella que aquí pesan máis as decisións de algún órgano dun partido que as veciñas e veciños. Explico, non seguiremos participando na Comisión Especial de Queixas e Suxestións, pero, sen embargo, quedaremos excluídos do Consello de Relacións Veciñais, porque semella que para formar parte dese Consello é máis importante
ser do PSOE que ser representante institucional do Concello de Santiago. E iso que votou a cidadanía de Compostela? Pregunto eu, nas pasadas eleccións, as nosas veciñas e veciños votaron para que o PSOE, a min personal, ou representaran no Concello, ou votaron tamén para que Mercedes Rosón ou Mira Castro, por exemplo, representaran nesta corporación. Se a acta de concelleiro é individual e o mandato representativo tamén o é, como pode ser que ese mandato representativo agora se nos limite a nolos 4 porque nos expulsan? Eu vou a decir con mayúsculas, nos expulsan injustamente dun partido político. Ou se comeza o camiño para expulsarnos a nolos 4 de máis de 25 órganos de representación política e participación cidadá. Agora permaneceremos nesas 4 comisións, pero pronto chegará a nosa expulsión dos consellos de participación, da comisión de estudio para o ciclo integral da auga, chegará o momento no que se nos excluirá de TUSA ou do Consello Reitor do Auditorio de Galicia, tampouco teremos voz na xente portavozos, sen non etc. Pero saben que, a pesar de todo, nós aquí seguiremos, cumprindo con as máis de 10.000 persoas que nos votaron nas pasadas eleccións, e máis aínda respetando o noso mandato representativo que nos sitúa como legítimos representantes deste Concello. Aquí seguiremos respetando o noso programa electoral, con lealdade aos nosos valores socialistas, pero máis aínda, con lealdade ás veciñas e veciños de Santiago. Confiando en que o tempo dará e quitará razóns, con resignación, votaremos a favor de seguir participando en 4 comisións, porque é o mínimo que se nos debe garantir. Gracias. Grazas, señor Muiños. Non sei se o resto dos grupos queren intervir. Compostela alerta. Non, gracias. Polo PSD da PSOE. Moi brevemente vou consumir 15 segundos. Eu, sinceramente, non sei se ten sentido abrir un debate a respecto de cumplir ou non cumplir as normas. Si se abre ese debate, o Grupo Municipal Socialista está por cumprir as normas. E é o que se está a facer, nada máis. Polo Bloque Nacionalista Galego, non. Polo Partido Popular, tampouco. Quere volver a intervir? Sí. Espere que vou poñer o tempo cando queira, señor Muiños. Miren, este pleno, pois, cuidamos que non se teria que ter celebrado. Saben que por prudencia deberían ter agardado que a Xusticia se pronunciara. Este pleno supón a execución dunhas resolucións do Partido Socialista que se atopan judicializadas, se me apura, pode ser unha intromisión e de distorsión a labor judicial e un quebranto do noso dereito á tutela judicial efectiva. Ou se cometemos unha reconfiguración de varias as comisións para que sigamos tendo nelas, pero que lle seguirá o borrado dos nosos nomes dos demais consellos de participación e de administración. Supoño que despois diso, nin a alcaldesa, nin a portavoz do BNG, nin o voceiro inspectore do PSOE se atreverán nunca máis a dicirlle ao portavoz do Partido Popular que é submiso ao seu partido, que é un delegado do Partido Popular en Santiago. Porque hoxe todos vostedes falan e actúan como delegados dun estado de partidos e pouco les importa por iso que decidiron as nosas veciñas e veciños nas urnas, a quen votaron nin o mandato representativo que nos ampara. Son vostedes máis partido que Santiago. Nos está claro, somos máis de Santiago que de partido. Nada máis, gracias. Grazas, señor Muiños. Non sei se quere alguén uso réplica. En todo caso, o que está sometido a votación neste punto é esa modificación da composición das comisións de informe, estudo e proposta, tanto as permanentes como as especiais, para garantir justamente a representatividade de todas as persoas que forman parte desta corporación, para garantir a súa representatividade e a súa presenza nas comisións. Se hizo a regulación e a normativa de que nos dotamos e que temos. Así que, cando queira, señor secretario, pasamos a votación. Modificación da composición das comisións de informe, estudo e proposta, permanentes e especiais. Votos a favor? Grupos municipais, BNG, Compostela Aberta, Socialista, concelleiros non adscritos. Votos en contra? Non hai. Abstencións? O Grupo Municipal do Partido Popular. Apróbase a proposta.